Imos dar comezo á sesión, unha sesión extraordinaria destinada basicamente á aprobación dos proxectos do plan de obras. Entón, o primeiro punto do día é a ratificación da urxencia, unha urxencia que ven motivada sobre todo polo prazo de presentación dos proxectos para dar marxen a realizar as últimas actuacións técnicas e xurídicas para subir unha vez se adopte o acordo nesta sesión. Entón, o primeiro punto que imos someter é a ratificación da urxencia. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pos-2023 da Deputación Provincial da Coruña. Hoxe preséntanse, por falar moi someramente dos proxectos que se van presentar, temos 4 proxectos sobre a mesa, 2 que irían, por así decirlo, na fase ordinaria e 2 que se presentan na fase, por así decirlo, complementaria, pero que son proxectos que se aproban para que sexan, no seu momento, esperemos que ao longo xa deste ano, incorporados ás actuacións que sexan financiadas pola Deputación. No que é o resumo dos proxectos, en total supoñen os dous primeiros uns 341.656,30, serían os dous primeiros, e unha seguinte dentro do complementario de 339.910,28, para constituir un total de proxectos de 681.566,58 entre os diferentes planes da Deputación e estes dous en plan complementario. A estes vanse sumar unha cantidade aproximadamente, se non me engano, de 41.000 euros aproximadamente, creo que teño aquí o dato, 40.000 de gasto corrente, 40.829,46, e unha cantidade pequena de 5.200,31 a reducción do préstamo. Pasou aquel momento onde a Deputación incorporaba no plan único un préstamo e que había que solicitalo pouco menos que sí ou sí, porque tiña cero de interés, pero ese momento pasou e agora basicamente o que presentamos son proxectos, non hai, xa que digo, só esa reducción do préstamo municipal e unha achega de gasto corrente. Non hai dentro dos proxectos ningunha achega municipal, é dicir que se buscaron fondos da Deputación para financiar o 100% das actuacións que se promoven. E por facer referencia de maneira moi resumida aos proxectos que constitúen esta actuación, eu creo que van un pouco na línea que levamos trazado nos últimos anos de presentación de proxectos ao plan de obras, que é cun obxectivo, eu creo que básico, de equilibrio territorial e de desenvolvemento, que vai na mesma dirección, que é o que entendemos por desenvolvemento local ou apoio ao rural, que é chegar cun estándar de servizos que de alguma maneira homologue a todas as parroquias, homologue a todas as poboacións e homologue a todas as persoas, en definitiva, deste Concello. Hai unha aposta, evidentemente, por ir avanzando no que é o saneamento, que para nós é un dos elementos básicos, un dos alicerces sobre o que se construe calqueira tipo de actuación de desenvolvemento local. Non hai de non acudir a realizar este tipo de actuacións, estaríamos falando dun desequilibrio, e pouco faríamos en favor dese suposto desenvolvemento rural se non acudíramos a actuacións que van a un dos servizos que teñen que ser básicos para buscar o sostemento, para buscar que a xente quede no rural. Hai outros, evidentemente, educación ou determinados servizos, agora seguramente internet, pero
a iluminación, o alumado público, pero un elemento básico é un saneamento e un abastecemento. Con estes proxectos, os que están sobre a mesa, vai nesa liña e nesa dirección. Levamos tempo traballando, hoxe mesmo axudicábamos outros dous proxectos xa en fase de axudicación, como é o saneamento de vilas e o abastecemento de Corques en Tarragoña. Axudicábanse hoxe xa unha empresa despois da súa fase de licitación. E hoxe traemos 4 proxectos. Os 4 proxectos son os que de alguma maneira se remitiu na documentación. O primeiro é tremendamente importante porque supón prácticamente rematar co saneamento da parroquia de Santa Columba, da parroquia de Rianxo, con esta actuación que é o proxecto de saneamento de tronco, pois prácticamente agás a algunha vivenda ou pequeno nucleiño ou pequenas vivendas ailladas, prácticamente o que son todos os núcleos que constitúen a parroquia de Santa Columba terían xa chegado, cando se execute esta obra, o saneamento integral. É importante, a parte de polas das 22 vivendas que incorpora este proxecto de 208.000 euros, incorpora tamén un saneamento que vai beneficiar ao único parque de campismo que hai no noso concello, o camping de Rianxo, que é unha instalación pensada para o turismo que leva tempo tamén buscando dispoñer dun servizo que lles vai aliviar bastante as tarefas de mantemento prácticamente diarias que tiñan co sistema que até agora funcionaba. Conleva un bombeo, é unha primeira fase, quedarían 5 ou 6 vivendas para unha segunda, na que haberá que tamén tratar con costas a súa actuación. Mas con estas 22 máis o camping entendemos que é un paso tremendamente importante nese obxectivo que falaba. O proxecto que, como todos os que teñen que ver co saneamento, son dun montante moi importante, xa digo, chega a 208.000. O segundo, se aquí falábamos de rematar o saneamento integral da parroquia de Rianxo, no segundo dos proxectos, por 132.470, e tamén aquí ábrese, por así decirlo, un obxectivo que tamén tiñamos, que é a primeira aldea que estaría abastecida pola rede municipal na parroquia do Araño. Trátase da ampliación da rede de saneamento na Casilla. Con esta actuación, pois o que son as primeiras vivendas do Araño, facilitaríase o cruce ao lugar na Casilla onde está agora mesmo a rede, e posibilitaríase o acceso de 18 vivendas á traída municipal. Eu creo que é tremendamente simbólico que efectivamente se chegue coa rede municipal a última das parroquias que carecía neste momento dese servizo. Neste senso é importante que este servizo público pois chegue e abra, porque a partir da Casilla xa será máis doado pois seguir cunha rede que neste momento se está establecendo ao longo da recta do Araño, que será un pouco un dos primeiros obxectivos e que fornecerá dese esquema básico de rede municipal de traída ao que é a aldea. Entón, nese sentido, xa digo, remata un proceso de saneamento integral e outro abre e tamén chega a este lugar, a esta parroquia do Araño, con esas 18 primeiras vivendas que van estar podendo abastecerse directamente da traída municipal. Como dicía antes, hai outros dous que formarían parte do plan complementario, dúas actuacións tamén neste mesmo sentido. Son dúas actuacións de saneamento que entre as dúas tamén prácticamente pechan o ciclo de saneamento integral na parroquia de Asados. Entre as dúas aproximadamente van dirixidas a unhas 26 vivendas, conlevan as dúas tamén a instalación xa non só da rede de saneamento, sino tamén da rede de abastecemento, e chegan a dous núcleos. Un é a segunda fase de vilas, xa temos aprobada a primeira pendente de axudicación e de licitación, e agora chegaríamos con un novo proxecto
para a parroquia de Asados. O proxecto de Vilas abrangue aproximadamente a 14 vivendas de saneamento e abastecemento e conectaría esta segunda fase de Vilas co desenvolvido na fase primeira, que é onde estaría tamén nesa primeira fase situada a actuación de instalación dese pozo, porque non estaría conectado á rede xeral, senón estaría nun depósito autónomo que se instalaría ás rentes da autovía. Este Vilas conectaría con esa fase e permitiría tamén o desenvolvemento da actuación completa no que é a parroquia e no que é o lugar de Vilas. O segundo é Vilanustre Asados, a primeira das fases, que prácticamente contempla a maioría das vivendas existentes neste lugar de Vilanustre. Son 12 en Vilanustre, 14 en Vilas, e as dúas conlevan tamén o abastecemento. No de Vilanustre en concreto tamén inclúe dentro do proxecto a instalación dun depósito nunha finca que cedeu, que permitiría non instalar bombeo e levar en caída toda a rede de depuración e o seu tratamento neste depósito que se instalaría nesa parcela privada, coa que contamos con todos os parabéns por parte da familia propietaria. E con isto, de alguma maneira, teríamos os proxectos que se presentan para o plan de obras. Eu quero sinalar iso, que é un importante esforzo. Entre as dúas, estamos falando, entre as dúas fases, de 681.566,58 euros dirixidos ao servizo básico que é o saneamento e o abastecemento, nun esforzo tremendamente importante por parte, neste caso, de fondos que diriximos desde o propio Concello. É un número importante de vivendas e que supón, e con isto xa lle dou a palabra aos diferentes voceiros, unha importante reducción das zonas que están sin abastecemento e, sobre todo, que se chega, e é nese sentido que falaba antes de equilibrio, de chegar a uns estándares de habitabilidade e de servizo público ás parroquias, neste caso, que están sinaladas polos diferentes proxectos. Queda algunha outra actuación, evidentemente, queda algunha máis que se poden ir facendo, pero se están indo, eu creo que a boa marcha na reducción de lugares que están sen algún dos servizos e queda cada vez moito menos para que ese obxectivo integral do saneamento integral do Concello se poida acabar. Entón, eu creo que é para parabenizarse de que se poidan executar estas actuacións por parte das administracións para chegar a ese estándar de cualidade, ese estándar de habitabilidade para todas as zonas e as parroquias do Concello. Ben, sen máis, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Ben sabemos que este é un pleno extraordinario para o saneamento, é unha obra primordial. Isto é un mero trámite, sei que o meu voto vai ser a favor. Ben, voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. O noso voto vai ser en contra, máis que nada, porque creemos que a maneira de traballar por parte do Concello non é a correcta co tema dos fondos estes. Senalaba antes o alcalde que facía referencia a esta última fase que se vai facer en Tronco e poñía como excusa o camping, que é un atractivo turístico moi importante, o cal nos preguntamos por que non se fixo antes. Nós o ano pasado trouxemos, unha das propuestas era cubrir a pista de Leiro, e se nos dixo aquí de maneira verbal que neste ano pasado non podía ser e que se estudiaría nun próximo pós a ver se era viable. Esa historia nunca se quixo facer porque nunca se fai partícipe aos grupos da oposición, da maneira esta que nunca se atenden as propostas neste caso do noso grupo,
e, polo tanto, nós non vamos a votar a favor desto. Moitas gracias. En voceiro do Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Pois a nos parece-nos bastante adecuada. Xa recoñeceu o alcalde que había seguro que moitas outras cousas que facer, pero isto parece-nos importante porque son pezas que se van poñendo no puzzle que significa Rianxo e que axuda a que falte, como dixo el tamén, que falte menos zonas para que teñan eses servicios básicos. Por suposto, esa actuación sería moi interesante, pero nos creemos que o básico é ter saneamento, contar con abastecemento de auga, esa parte que o alcalde esqueceu decir que dese xeito vaise a tratar de chegar canto antes que a escola de Capela estea abastecida tamén por auga municipal, e nos, sin máis decir eso, os cartos son os que son, eu creo que as actuacións son acaídas porque a importancia, eu creo que todos recoñecemos que se lle preguntamos á xente para vivir, prefiere que te coberto o básico e despois o resto tamén, por suposto, pouco a pouco. Voceiro do Partido Popular. Nós, en principio, supoño que tamén vamos a votar a favor, pero considero tamén, como dicía a voceira do PSOE e como dicía a voceira de Ciudadanos, se en un momento determinado non priorizamos, entón é mellor coller as cousas e marchese para casa. E hai que priorizar sempre debido ás necesidades da población. Se o voceiro de Rianxo Común pensa que é máis importante cubrir un polideportivo que darlle servicio aos veciños, entón eu collo e calo. Nos aprobamos. Ben, sí, voceiro do BNG. A ver, nós, por suposto, como membros e responsables do goberno, xunto co grupo do PSOE, asumimos o plan que aquí se trae, pero, bueno, queremos destacar tamén, a ver, a contrariedade e o disgusto de que haxa un grupo que vota en contra de que se leve o saneamento a tronco, de que se leve abastecemento de auga a Casilla Araño, é que non se está dicindo fáganse máis cousas, estáse votando en contra, é dicir, vos estades votando en contra de que se faga este saneamento, de que se faga este abastecemento, de que no servizo complementario se fagan abastecementos de auga a Vilanustre Asados e a Vilas. Eu creo que isto é algo que tamén tedes que explicar. É dicir, como se pode explicar? O sea, é totalmente explicable decir, fai falta máis. O que non é explicable é que se vote en contra de atender cousas elementais dos veciños. Cousas elementais de saneamento e de abastecemento. Non se está votando no sentido de decir, no, é que tamén fai falta o de leiro, que nos compartimos, pero vos oro que estades votando é en contra duns servizos básicos para os veciños. Eu creo que iso, bueno, a min créame contrariedade, e eu creo que tampouco é moi responsable, non? Decir, non, é que eu voto en contra de que os veciños do Araño teñan abastecemento, ou os veciños de Asados teñan os servizos que aquí se están propoñendo. Entón, nós, por suposto, asumimos, pero tamén queremos destacar que un grupo que, por outra parte, despois existe, está exixindo, fai isto, fai o outro, fai... E ora que se está falando de servizos fundamentais, porque saneamento e é abastecemento, é servizos fundamentais de habitabilidade da xente, para que a xente teña uns servizos nas súas casas mínimos, de que poda ter auga, de que poda ter abastecemento. E resulta que votamos en contra. Eu quero expresar a miña contrariedade, pero tamén quero expresar a falta de responsabilidade nese voto negativo. Por suposto, o noso voto vai ser a favor, como xa dixe, non nada máis. Moitas gracias. Ben, eu estou case que convencido de que, efectivamente, en moitos casos, estes proxectos son proxectos que, de alguma maneira, pois temos falado bastantes veces e non pode ser estrano que quixéramos presentar proxectos de saneamento e abastecemento, porque eu creo que todos estamos
todos, insisto, no fondo estamos totalmente de acordo en que haxa proxectos deste tipo que melloran o que fan mellor o noso rural, non? Tráname, pois efectivamente Tronco no seu momento é un proxecto que quedou sobre a mesa nunha fase pois xa lonxana da Xunta, que se votou e se impediu facer, retocouse para posibilitar que sexa executable, divídese en dúas fases para unha fase pois seguramente sexa máis delicada, a fase final de entronque na costa, mas eu agardo que este non perxudique o que está plantexado no proxecto a que se realice esa actuación, non? A prova está de que é un proxecto que se leu varias veces e houve preguntas nos plenos sobre el. Claro, o que nos facemos é responsabilizarnos de alguna maneira, e cousas que no pasado pois igual non se puideron e agora pódense a primeiras de cambio ou que hai un orzamento necesario para incorporalos, non se nos pode acusar disso. Nin tampouco se nos pode acusar de non dialogar, o proxecto está aí, incluso redactouse un pequeno documento de viabilidade da proposta que fai o Grupo de Rianxo en Común, e onde expresa algún dos arquitectos pois serias dúbidas en canto á execución dese proxecto, porque estamos falando dunha peza tamén importante de patrimonio, e onde o entronque dunha zona cuberta co edificio de 1900, non me acordo agora o que está, pero 1916 ou 1905, creo que está na propia portada do Centro Cultural Vicente Vidal de Leiro. Estamos diante dun edificio que xa ten o seu pouso patrimonial, non? É como se nos quixéramos plantexar pois facer unha cuberta no propio campo. Sería inviable por moitos factores, entre outros, pois pola propia existencia do Concello, de edificios como de patrimoniais que hai, a propia feitura. Pois iso tamén pasa en Leiro, que tamén hai serias dificultades para encontrar unha peza arquitectónica que deixe casar iso. Pero tamén a segunda reflexión, que é que se eu teño que escoller, e así o facemos, entre rematar saneamento de Rianxo, chegar co abastecemento o Araño, rematar o saneamento e o abastecemento de dúas aldeas de Asados, que supón tamén o remate prácticamente do 100% das vivendas, pois eu evidentemente defendo a existencia deste proxecto. Eu creo que todos, a maioría, polo menos, unha gran maioría da corporación entende que era necesario priorizar o saneamento e o abastecemento, e por iso pois tamén agradezo que haxa un apoio explícito por parte da maioría dos grupos a estes proxectos, non? Que avanzan na línea esa de facer máis iguais as persoas do Concello e igualar os servizos que ás veces se dan no noso rural. Por iso veñen estes proxectos, e xa digo, xa por rematar e para que quede clara estamos falando do destino de aproximadamente 681.566 entre os proxectos aprobados na súa primeira fase, as diferentes achegas, máis dous complementarios, 40.829 de gasto corrente, unha cantidade pequena, e unha amortización do préstamo do 2023 de 5.200 para constituir o total do que tiñamos axudicado ao noso Concello, que é, nun primeiro momento, 387.286,07 que se unen aos 339.910,28 dos plans complementarios. Ben, visto un pouco o sentir do voto, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado. Ben, despois hai un segundo elemento, un segunda aprobación, que é un pos adicional. Saben que dun tempo esta parte a Deputación está a dar un pos adicional especificamente para gastos sociais de tipo extraordinario, con cantidades variables, e que este ano ascende a 72.804,36. Básicamente, este importe vai destinado a sufragar gasto corrente da área social,
da área de servicios sociais, cunha diferentes, por así decirlo, partidas divididas entre a imputar no POS. Por exemplo, son 24.000 euros de reforzo de persoal técnico, 12.000 de ampliación do servizo de axuda a domicilio, de 14.000 para reforzo dos servizos de respiro familiar e 21.000 para outras medidas de carácter social extraordinario para atender a persoas especialmente vulnerables. Así, supoñen os 72.000 euros, xa digo, que van destinados a programas distintos e que computan como gasto corrente e que con estes fondos permitirá non só recortar algunhas partidas ou facer achegas adicionais a partidas que están xa establecidas, sino tamén financiar proxectos que van dirixidos especificamente a persoas en situación de vulnerabilidade. E este é o que se somete dentro do apartado 3 a aprobación por parte da Corporación. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Eu, continuando co meu discurso, tamén vou votar en contra, tendo en conta que creemos que se poden facer de outra maneira, non se nos fai partícipes destas decisións, polo tanto, o noso voto vai ser en contra. Voceiro do Partido Socialista. Nos apoiamos a proposta. Voceiro do Partido Popular. Nós tamén aprobamos a proposta. Voceiro do BNG. Sí, nos apoiamos a proposta, por suposto. Queres? Comentar unha cousa. Que a mí gustaría contar unha cousa, é que a proposta que nos traemos de servizos específicos para poñer no POS social parten basicamente de unha proposta técnica, é dicir, de que son as traballadoras as que nos din vemos estas familias, necesitan estas cousas, temos o POS social e creemos recursos a partir de aí. Quer dicir que como moito poduse explicar moitísimo máis todo cada un dos programas, pero para min é indiscutible a opinión técnica. Elas son as que ven as persoas e as que máis as coñecen, sobre todo para ver que máis podemos facer nós. Son cousas moi puntuais, é dicir, o reforzo en SAF de diferentes maneiras, o reforzo do cuidado a familias que non teñen outra persoa cuidadora tamén é por SAF, é dicir que, bueno, non sei se hai outras propostas, ao mellor tamén podemos ver de encaminhalas en outros sitios, pero isto parte, insisto, do criterio técnico que nós validamos. Senón que tamén responde a discusións. Non temos traído bastantes veces falar de mellorar as prestacións de axuda a domicilio, de ampliar as horas, de mellorar a prestación das traballadoras da axuda a domicilio, da axuda no fogar, de mellorar a prestación que hai dificultades en servicios sociais, quer dicir que responden a cousas que se están discutindo aquí no Pleno. Non son inventos, non só son circunstancias técnicas, senón que tamén son temas. Que pasa? Que nós non nos esquecemos. Cando sai un tema aquí, non nos vale solo que o falemos en Facebook ou un titular de prensa, senón que se busca a viabilidade de que as cousas se fagan. E por eso se traen, ao cabo dun tempo, tan pronto surxe a oportunidade, traes ao Pleno ese material e traes a concreción desas propostas. Non é esquecelas, non é abandonalas, nin sequera é unha moción que sería unha cousa absolutamente testemunhal. Non, supoñen estas actuacións concrecións de elementos de discusión que se trouxeron e que se debatiron nos plenos. Entón, por iso veñen aquí ao final. E se buscas, pois, dar maneira de facelo financieramente sostible no momento en que se pode facer, que é acudindo a fondos da Deputación ou, noutro caso, pois será de outras administracións. Ben, pasamos ao apartado de votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado co voto. Ben, pois damos por rematada esta sesión.